Ola, eu son Lúa e hoxe farei o book trailer deste libro chamado Volverás golfiño, escrito por Andrea Maceiras. Iris vese obrigada a mudarse á casa do seu avó, na Costa da Morte. Alí a nena comezará unha investigación relacionada coa praia do Trece, cun baúl que leva escrito o seu nombre e moitas cousas máis relacionadas coa mar. Este libro foi escrito por Andrea Maceiras Lafuente, unha escritora galega que naceu o 6 de novembro de 1987. No 2015 foi gañadora do premio Jules Verne e no 2014 sacou o libro do que os estou a falar. A min gustoume moito este libro, xa que é moi interesante e fácil de ler. Ademais, representa algúns sitios moi bonitos e turísticos da costa galega. A miña persoaxe favorita é Iris, xa que é unha nena moi curiosa e que ao chegar á casa do seu avó a súa curiosidade aumenta. Eu anímovos a ler este libro. Adeus!